Día de festa para os maiores de Boiro que un ano máis ateigaron ao pabillón de Barraña para participar no xantar da terceira idade. Ademais, un completo menú a base de marisco, peixe e carne, os asistentes disfrutaron dunha sobremesa en boa compaña e do posterior baile que se prolongou durante toda a tarde. O menú é moi bo, Nós é o terceiro ano que vimos e pensamos volver mentre vivamos. E se podemos bailar, mellor. Sempre que podemos vimos. Moi ben. Nós encantados. Aquí hai que botar, primeiro comer, tomar uns potes ben tomados, depois un baile e depois, entende, cantar se vai falta tamén. Comernos, a bailar e pasalo ben. A xuntanza na que participaron 745 persoas estivo presidida polo alcalde de Boiro e o xerente do Consorcio Galego de Servizos Sociais. Ambos os dous mandatarios destacaron un importante papel dos maiores na sociedade, polo que figuran como prioridade nas axendas das distintas administracións. Esa alegría que vexo hoxe aquí para disfrutar desta festa dedicada a vós, aos merecedores, aos traballadores que loitastedes tanto por a nosa terra, por Boiro, pola comarca, por Galicia e por España, como non. Vostedes, despois dunha vida de dedicación, de traballo, seguen a ser parte máis importante, a parte máis importante da vertebración dos nosos fogares e das nosas familias. Para a Xunta de Galicia, as persoas maiores é un dos maiores capitales que temos, os que temos non só a responsabilidade, senón o compromiso de cuidar, de recoñecerlle todo o traballo que tendes feito por todos nós, todas as seguintes xeracións, puidemos facer o que puidemos facer gracias a todos vós.